Estamos a las 8. Boa tarde, xa estamos en directo dende o Concello de Baiona. Bueno, realmente non estamos no Concello de Baiona, mal que nos pese, nos encantaría estar en ese paraíso do sur, dende logo, e non só por ser un paraíso e estar no sur, sino tamén polos vínculos increíbles que ten Baiona coa nosa historia, non? Antes de nada, voume presentar. Para comezar, eu son Rodrigo Costella Santos, son o autor desta novela, Porto Santo, vale? Non se ve moi ben, pero bueno. Porto Santo, que sabedes aquí, que vai pola súa terceira edición e que é a que lle dá sentido a este ciclo de charlas que estamos levando a cabo gracias ao ciclo Xacobeo 21 da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, non? En concreto, a Secretaría Xeral de Política Lingüística, a cal lle queremos agradecer o gran apoio que nos brinda en todo momento, en todas estas charlas, en concreto, pois, ao secretario xeral, a Valentín García Gómez. Bueno, unha vez presentado eu, vou vos presentar un poquinho en que vai consistir esta charla. Estas charlas, pues, bueno, levan como título xenérico a increíble historia do galego Cristóbal Colón, non? O que facemos nelas é recrear as teorías que ao largo de moitos anos foronlle dando forma a esa identidade secreta dese galego que, curiosamente, co paso dos séculos, pois se identificou como un personaxe estranxeiro, non? Estranxeiro para nós, obviamente, non? Que se identificou como se fose provinte de Xénova. Hoxe dareivos as claves. Eu non son un investigador, nin son un historiador, eu simplemente son un novelista, pero iso sí, para documentar unha novela como esta ou esta imaxe que vedes aquí detrás, non? Que se corresponde con Porto Santo, para documentar esta novela sí é certo que tiven que investigar moito, xa investigara moito antes de poñerme a escribir, porque se non lle vise, bueno, realmente solidez a estas teorías, a estas investigacións, pois nin siquiera me molestaría en botarme a novelalo, non? Bueno, agora xa sabedes quen son, xa sabedes que é o que vou facer. Gustaríame, antes de empezar, pois agradecer tamén ao Concello de Baiona. Curiosamente, este verán eu parte das miñas vacacións paseinas ali, bueno, un camping en Baiona, e a verdade é que foi unha experiencia maravillosa. Como é obvio, foi unha experiencia maravillosa, pero ademais por un motivo especial, non? Que a miña segunda novela, que aquí a tedes, en castelán, está en castelán, El custodio de los libros, se chama, aínda que foi escrita en galego, igual que Porto Santo, pois a miña segunda novela, eu entereime estando ali en Baiona, de que era o certame de novela histórica, o certame internacional Ciudad de Úbeda, non? Que é o certame de novela histórica máis importante que hai en España a día de hoxe. Entereime ali, en Baiona, que ademais é un sitio especialmente significativo para esta historia, para El gusto de los libros, porque ali sucede un dos episodios, digamos, unha das escenas da novela máis culminantes, non? máis intensas, non? De toda a novela. E dese momento tamén falaremos hoxe en esta charla, porque é un dos datos absolutamente fundamentais para identificar ese factor tan importante, non? Que son os vínculos de Cristóbal Colón coa nosa terra. Cristóbal Colón era xenovés? Non podía ser xenovés, realmente, imposible que fose xenovés. Irei vos desgranando os motivos máis adiante, pero vayan tres, así, por diante, antes de arrancar a charla. Ainda non empezamos, vale? Simplemente desmontar a teoría xenovesa porque Cristóbal Colón, o Cristóforo Colombo, que eles atoparon ali en documentación da época, era un tratante de Las, o fillo dun tecedor, bueno, xenovés, que viviu ali ata os 26 anos, en teoría, non? Ese personaxe que eles atoparon documentación ao respecto del. O noso Cristóbal Colón, que pasou a historia do que se sabe, do que hai documentos históricos escritos da súa man, testemuños de persoas que o coñeceron, de cronistas da época e demais, non falaba italiano. O sea, así de claro. Botaste ata os 26 anos ali en Xénova e non sabes falar italiano, non? Entón, non falaba italiano, cando falaba con un italiano, contrataba un intérprete. Por tanto, a ver, xa estamos un pouco de broma, non? Por outra parte, se coñecemos como era a sociedade desa época, a final da Idade Media, un mero comerciante de Las xamais podería negociar cos reis católicos os termos que se negociaron nas capitulacións de Santa Fe. Como iban nomear os reis católicos a un
comerciante de las xenovés, almirante de la Mar Océana, almirante de Castilla. Eso é imposible, non sucedería. E encima, a esposa de Cristóbal Colón, Filipa Moniz Perestrelo, pertencía á máis alta nobreza de Portugal, un chanzo por debaixo dos reis, polo tanto, tampouco un comerciante de las, fose de Xénova ou onde fose, se podería casar con esa muller. Tiña que ser, polo tanto, necesariamente unha persoa de alto linaxe, de alta estirpe, de alta cuna, como se adoita dicir, de sangue, si non real, de sangue nobre, vale? E de moi alta nobreza para sustentar un poquinho esas cousas, esos feitos históricos que aconteceron despois. Bueno, antes de arrancar, ahora es que xa sabemos que non puido ser xenovés, o noso amigo Cristóbal Colón, antes de arrancar a charla, recordade unha cousa. Entre todas as persoas que fagan comentarios na nosa canle de YouTube, dende a cal se está a emitir esta charla, entre todas as persoas que fagan comentarios aquí na canle de YouTube, non en outro sitio, non en Facebook ou en outras páxinas que poidan estar emitindo este mesmo streaming, haberá un sorteo de 5 exemplares de Porto Santo. 5 exemplares da nosa novela Porto Santo, onde novelamos toda esta historia do noso Pedriño, Pedriño Álvarez, nacido como Pedro de Zúñiga, que acabouse convertendo en ese personaxe que pasou a historia como Cristóbal Colón. Vale, facede comentarios na nosa canle de YouTube e participaredes no sorteo de 5, nada menos, de 5 exemplares da nosa novela Porto Santo, hoxe para toda a xente de Baiona. Ben, falando de Baiona, e xa para último, antes de comezar a charla, que quixéramos agradecerlle ao Concello de Baiona a súa colaboración, por suposto. É unha mágoa non poder estar aí, estamos emitindo dende a Coruña, que é onde temos a nosa sede central, a nosa axencia literaria. Queríamos agradecerlle á Concellería de Cultura de Baiona especialmente e a Marta de Prensa que nos facilitou pois, todos os medios, non? Para que isto se pudera facer realidade. Así que nada, con todos estes preámbulos, que tampouco foron tantos, imos aló. Comeza a charla a increíble historia do galego Cristóbal Colón e imos falar de Porto Santo, vale? Aquí tedes. Porto Santo, claves para un enigma, vale? Como vos decía, as historias que están comprendidas na nosa novela Porto Santo. E en que época estamos situados? Que sucede en Porto Santo? Bueno, estamos a final da Idade Media, de acordo? Ou, de feito, pode que xa rematase a Idade Media, depende de que historiador, de que referencia collamos, non? En primeiro lugar, se consideramos que o final da Idade Media ven coa caída de Constantinopla, que quizás sexa o indicador histórico máis aceptado comúnmente, 1453, pois estamos xusto nese momento. Se consideramos como descubrimento da América como final da Idade Media, que é o que a outra vertiente, non, de historiadores, bueno, pois entón aínda non chegamos a ese punto. Cando arranca a nosa historia Porto Santo, vale? Que é o que está sucedendo en Europa? Bueno, pois todo, pero bueno, non é raro en Europa, nin daquela, nin hoxe, todo era unha inmensa lea, non? Era unha época moi convulsa, realmente, non? Que podemos resaltar? Bueno, pois tiñamos a Guerra dos 100 anos no norte de Europa, entre Francia e Inglaterra, basicamente por Normandía, sobre todo, non? Porque os reis ingleses pois, saíron de Normandía, non? Aquel Guillermo o Conquistador, non? E en toda Europa, digamos que hai un montón de conflitos en plena ebullición, non? Como se di. Pero non o que nos importa realmente é o avance do Imperio Otomano. Dicimos que en 1453 cae Constantinopla, cae a actual Estambul, en mans dos otománs, e eso supón un problema moi grande para toda Europa, de abastecemento de un produto en particular. Ese produto son as especias, os condimentos para a comida, que ainda que a día de hoxe nos poida parecer moi extraño, e nos parece moi extraño, non? Porque son moi fáciles de conseguir e casi todas son moi asequibles. Daquela era o auténtico motor económico da época. As especias que viñan, ademais viñan de un só lugar no mundo, unhas illas que hoxe en día se atopan, pertencen a Indonesia, ao estado de Indonesia, que se chaman as illas Molucas, ou polo menos aquí coñecémolas como Molucas. Molucas ou Islas del Maluco, se chamaba daquela, ou Islas de la Especiería, non? Bueno, pois desas illas,
os árabes da zona asiática levaban séculos comerciando, traendo en esas grandes caravanas, ¿no? Traendo hacia Constantinopla, hacia a capital de Bizancio, do Imperio Romano de Oriente, toda esa mercadoría tan cara en ocasións, en épocas, máis valiosas incluso ao mesmo peso que o ouro, imaginádevos, non? Era o auténtico petróleo desa época, vale? E hai un problema de abastecemento. Esa ruta está bloqueada porque Constantinopla caeu en man dos otománs e, polo tanto, non se poden traer as especies por ese lado. É unha crise económica gravísima, non? Que se suma a todo o demais, non? Porque o avance dos otomanos estaba sendo, bueno, pues asoballador polo Mediterráneo, non? Estaban xa chegando incluso ás portas de Venecia. Os Balcáns, Hungría, toda esa zona xa caeran nas súas mans, estaban chegando ás portas de Venecia, non? Da República Veneciana, que en ese momento pues, era a gran potencia comercial do Mediterráneo. E casi do mundo inteiro, non? Bueno, pois os otománs tiñan cortada esa vía, non había especias en Europa, pero as especias facían falta. E ademais de que facían falta, eran tan valiosas que se conseguías traer un cargamento, bueno, pois convertíaste nun home absolutamente multimillonario de por vida, non? De por vida. Bueno, con eses mimbres empeza a nosa historia, Podes imaginar que, xa que por ali non se podía, por Constantinopla non se podía, algúns empezan a pensar que o mellor hai que buscar outra vía. Os primeiros que empezan a buscar iso son os portugueses, que saben que circunnavegando a África polo sur ten que haber un sitio xa, un paso para chegar ao Índico e dirixirse a esas famosas illas de especiería. Era unha ruta extremadamente longa e extremadamente complicada de navegar, vale? Porque eses barcos non navegaban a favor, non navegaban en contra de vento, incluso costaballe moito navegar de través, as naos, ¿no? As carabelas navegaban mellor, pero eran máis pequenas, tiñan menos carga, ¿no? As naos só navegaban co vento en popa. Si o vento e a corriente axudaban, navegaban, si non, non podían navegar, vale? Entón, era unha ruta francamente complicada, ata que se deron conta de que había que chegar case ata Brasil, pero eso pasou moito despois, dende logo, décadas despois, case ata Brasil para aproveitar esas correntes e eses ventos que te levaban, sí, a pasar por debaixo do cabo de Boa Esperanza, non? Bueno, en fin, ese é o momento histórico no que ubicamos a nosa historia, valga a redundancia, e sabemos que non hai especias, non están chegando especies a Europa, que é o produto máis valioso que existe no mundo en ese momento e que hai que buscar unha alternativa, vale? E agora, se vos parece ben, imos viaxar a ese pequeno lugar, pequeno pero maravilloso, que se chama Porto Santo. Porque hai xente, moita xente en Galicia, sorprenderíanos, que non sabe que Porto Santo é un lugar real que existe, que pertence ao que hoxe en día é o Concello de Poio e que nese século XV, nese final da Idade Media, era unha aldea pois, que estaba ás aforas de Pontevedra. De feito, está en fronte xusto de Pontevedra, co río polo medio, co Lérez polo medio, xusto en fronte. Aí está Porto Santo. E que pasou en Porto Santo para que haxa tanto ruido, non? Bueno, pois imos ver. Vou empezar contándovos o que se ve en esta diapositiva, vale? Simplemente, fixadevos nas imaxes. Aquí temos, bueno, pois unha casa con un edificio, digamos, azul detrás, e aquí temos, pois, realmente a mesma casa, vale? É a mesma casa, ten un cruceiro diante, que vedes aquí, vale? Este mesmo cruceiro, imaxe actual, imaxe a principios do século XX, vale? Bueno, que é o que pasa, por tanto, aí en Porto Santo, en esta famosa casa que vos acabo de ensinar? Bueno, xa vos vou adiantar, xa vos vou facer o spoiler total, non? Pero bueno, penso que a charla, xa con ese título, xa non hai moito spoiler que facer. Esta casa que vos acabo de ensinar agora, con ese edificio azul integrado, tan moderno, ese é un museo. E o museo chámase Casa Natal de Cristóbal Colón. Existe, está aberto, normas COVID, xa sabedes, está aberto, pódese visitar por parte de calquera persoa, e recoméndovolo, por suposto, dende logo. Todos estes indicios que eu vos vou contar aquí están ali perfectamente reflectidos. Hai un montón de documentación, pero moi ben explicada, hai uns paneis, un montón de probas. Bueno, é un museo precioso, en Porto Santo, Poio, vale? En fronte a Pontevedra, xusto, a cidade de Pontevedra. Bueno, pois o que pasou aí é que no século XV aí nace un neno. Un neno de pai descoñecido, por tanto, un fillo bastardo, un fillo de nai solteira, bueno, fillo bastardo. Ese neno chamábase Pedro de Zúñiga porque súa nai era Constanza de Zúñiga. Bueno, ese neno, co tempo, pois acaba convertíndose en unha persoa moi importante.
xa sabedes que, vale, pero vou ir contando pasiño a pasiño. O caso é que, en esa época, principios do século XX, finais do XIX, de feito, en torno ao ano 1890, un investigador galego que, bueno, levaba tempo investigando sobre a figura de Cristóbal Colón, xa deducira que, obviamente, non podía ser xenovés polos motivos que eu vos dei antes de comezar a charla, dixo, bueno, pero de onde era entón este home? Entón, vendo os seus escritos, decatouse de que escribía, dende logo, no castelán da época, ¿no? Pero era un castelán como moi galego-portugués, ¿no? Con moitos xiros. As investigacións posteriores, porque estou falando do ano 1890, que nace a teoría do Colón galego, de acordo? Cuidado, O sea, non somos 4 iluminados que se nos ocorreu antonte, Fai máis de 130 anos, de acordo? Que arrancou esta teoría. Bueno, pues esta persoa dase conta de que falaba como unha especie de castelán galego-portugués. A día de hoxe, insisto, as investigacións posteriores detectaron máis de 500 xiros galego-portugueses nos escritos do almirante Cristóbal Colón. Máis de 500 xiros galego-portugueses. 0 xiros italianos, ou de outro idioma, vale? 0. A parte diso, bueno, el detectou tamén algún outro indicio importante, como que, por exemplo, en o único lugar do mundo onde existe, fixadevos, o único lugar do mundo onde existe o apelido Colón é en esta capela funeraria que se atopa dentro da Basílica de Pontevedra, vale? En esa capela funeraria da Basílica de Santa María de Pontevedra e na cruz que hai diante da casa que vos ensinei antes, aí pon Juan de Colón 1490, o apelido de Colón é o único lugar do mundo, en esa época, onde existe o apelido de Colón é en Pontevedra. Cuidado, agarradeos, E recordade que Colón nunca se chamou Colombo, nin Columbus, nin nada diso, vale? Iso foron invencións posteriores. El era el almirante Cristóbal Colón, en algún sitio Pedro Colón, en algún sitio tamén está escrito Pedro Colón, de acordo? E despois veremos a súa asignatura, o cal, en fin, Bueno, pois, cando se desplaza ata esta aldea, ata Porto Santo, este erudito pontevedrés, finais do século XIX, Celso García de la Riega, un investigador excepcional, un visionario totalmente, cando se desplaza a este lugar, as persoas maiores da aldea dinlle, é que sabe vostede que pasa, señor? Que nesa casa, a casa que vos acabo de ensinar, que agora é un museo, en esa casa naceu o descubridor das Américas. A xente non inventa estas cousas gratuitamente, verdad que non? No. É dicir, e despois veredes outro indicio bastante demoledor en ese sentido, non? Porque nesa mesma aldea, no século XVIII, o duque de Veragua vendeu unha finca que se chama Apuntada. O duque de Veragua, diréis vos, e iso que nos importa? O duque de Veragua, o primeiro duque de Veragua é o fillo de Cristóbal Colón. E os duques de Veragua, que a día de hoxe se apelidan, siguen existindo, e se apelida Colón de Carvajal, son os únicos descendentes en liña directa de Cristóbal Colón recoñecidos, con árbore xenealóxica completa. Pois o duque de Veragua, no século XVIII, o duque de Veragua daquela, obviamente, do século XVIII, vende unha finca chamada Apuntada a un señor de Bandeira ali, en Porto Santo, en Poio. Por que un descendente de Cristóbal Colón ia ter unha propiedade en Porto Santo sendo de Xénova? Ou sendo de calquera outro lugar. Tiñan unha finca ali porque aquela era a súa orixe, vale? Ali é onde naceu ese neno, Pedro de Zúñiga, vale? Aí Celso García de la Riega sigue indagando e atopa algo que foi o que realmente provocou o pasmo dos seus coetáneos. El deu unha charla en Madrid en 1898 que España, patria de Cristóbal Colón, se chamaba esa charla. A xente non foi calquera esa charla, foron historiadores, foron académicos, foi xente, bueno, intelectuais da época que, ademais, sabían, non, deste asunto. Cando entraron na charla, entraban facendo chanzas, non? Facendo un pouco bromas e dándose co cóbado e a ver que nos ven a contar este e tal, non? Cando saíron todos pálidos, porque hai aquí esta proba que vos vou bueno, pues, amosar agora é absolutamente demoledora. Bueno, outra proba máis, vale? De que Cristóbal Colón tiña que ser galego, insisto, que foi o que Celso García de la Riega
postulou, bueno, el dixo español, pero en concreto de Galicia, vale? Isto foi o que postulou Celso García de la Riega, a quen a día de hoxe, en vida fixeronlle a vida imposible, pero a día de hoxe ten adicada unha praza, se non me equivoco, que non é unha rúa, é unha praza, ali moi cerquiña do río, precisamente, ali na cidade de Pontevedra. A seguinte cousa que descubre este home, Celso García de la Riega, é esta. Esa é a ría de Pontevedra, e aí vedes varios topónimos en azul, vale? Bueno, pois esos topónimos que vemos aí en azul, pois resulta que son os nomes de lugares cos que el foi bautizando os accidentes xeográficos que el ia descubrindo según foi chegando alá ás Antillas. E vos diredes, bueno, pero tampouco son tantos. Bueno, estamos vendo uns poucos da ría de Pontevedra. Realmente son máis de 200 nomes de lugares de todas as costas galegas que el foi adxudicando, vale? Pois mira, pois esa punta, vamos a poñer punta lanzada, porque é, se a vedes, é moi parecida dende o mar a punta lanzada que hai precisamente na ría de Pontevedra. Por exemplo, o río Xallas, el denominoulle, chamou Xallas a un río que descubriu en Xamaica que desemboca facendo unha fervenza, como a do Ézaro, como o noso Xallas. Bueno, así ata uns 225 topónimos que foi adxudicando Colón a lugares descubertos nas Antillas que corresponden con accidentes xeográficos das costas galegas. 0 accidentes xeográficos xenoveses ou de ningún outro sitio, vale? É dicir, é algo tamén bastante significativo. Sobre todo, o primeiro nome que lle puxo ao primeiro sitio onde el chegou. Imaginadevos por un momento esa escena. Sabedes que Rodrigo de Triana, o 12 de outubro de 1492, o que non sabe moita xente que foi en torno ás 2 da mañán, da madrugada. Era de noite completamente, pero conseguiu albiscar terra, non? Posiblemente pues, habería lúa, bueno, pues, nubes, e conseguiu albiscar terra, porque de noite realmente no mar vese bastante. Se non hai máis, se hai lúa e tal, vese moito, non? Vese se é mar ou se é terra. Pois din terra. E efectivamente. Entonces, bueno, en canto abre o día, navegan hacia ali e desembarcan. O primeiro lugar a onde chegan, os indígenas chamabanlle Guananí. Pero el ponlle outro nome, ponlle un nome castelán, que era, insisto, o idioma que el falaba, non? Con xiros galego-portugueses. Ponlle un nome castelán. E que nome lle pon? Imaginadevos un momento, por un instante, imaginadevos a emoción de por fin chegar a onde todo o mundo che dixo que ibas fracasar, que iso era imposible, que alá non podía haber terra, que ibas morrer polo camiño, todo eso, un momento de emoción e de decir, isto vai pasar á posteridade para os séculos. Eu fui o primeiro que atravesou a mar Océana, que atravesou o mare Tenebrarum, o noso Atlántico, non? Imaginádevos, non? É algo trascendental para esa persoa, non? Para ese descubridor. E ponlle o nome ao sitio que descubriu. Que nome lle pon? San Salvador. San Salvador, patrón de Poio. Exactamente do lugar onde se atopa Porto Santo. Non lle puxo ningún outro nome. E San Salvador non é un topónimo tan común, non é tan frecuente como puderamos pensar. Hai moi poucos San Salvador, de acordo? E é o nome que el lle pon. Xa me parece que tamén é bastante significativo, non? Bueno, pois xa veredes que hai moitas máis coincidencias. Ahora pasamos á segunda liña de investigación. Acabamos coa de Celso García de la Riega, que basicamente defendía que Cristóbal Colón realmente tiña que ser un nobre nacido na contorna de Pontevedra. De acordo? Esa é a primeira liña de investigación. Ahora, pasan 80 anos, e nos anos 70 do século XX, en torno a 1970 e pico, nos 80, outro investigador, que aínda está vivo, vale, un home brillante, Alfonso Filipota Veledo, empeza a atar novos cabos, a decir, oye, esa teoría de la Riega, que está moi ben e que é moi sólida e que ten moitos visos de realidade, vamos seguir tirando un pouco da corda porque temos que chegar a saber quen foi entón ese gran nobre galego desa época, non? O cal, bueno, pois, en principio, non era nada doado. Teño que dicir tamén que esa teoría de la Riega pois foi avalada, bueno, considerada como certa, sólida, certa, por intelectuais da talla de Castelao, de Emilia Pardo Bazán, por exemplo, ou de Valle Inclán. Nada menos, É dicir, que as probas aportadas non deben ser calquera cousa.
de acordo? Para que esas persoas se mollen dicindo, cuidado, que isto debe ser así. Todos os indicios apuntan a que isto debe ser así. Insisto, non somos 4 iluminados os que antonte se nos ocorreu nada disto. De feito, a min non se me ocorreu nada. O único que fixen foi investigar sobre o que esta xente investigara, documentarme sobre o que esta xente descubrira previamente, non? Bueno, pois mirade, aparece Alfonso Filipot, anos 70 do século XX. Pasaron xa 80 anos, non? Dende que de la Riega fai ese primeiro descubrimento. Outros investigadores seguiron intentando, escribíronse moitos libros en Galicia, fora de Galicia, moitos, en serio, de verdade, podemos contar máis de 20 libros seguramente, que se escribiron sobre que Colón tiña que ser español, galego, tal, en torno aos anos 20, 30, 40 do século XX, pero aparece Filipot e rematadamente encontra que todo encaixa da seguinte maneira. Vou vos decir como cal foi o procedimento que seguiu el. Un procedimento brillante, baixo a miña opinión. El vaise á heráldica de Colón. E si teredes un ordenador diante, podedes consultar escudo familiar ou heráldica ou blasón ou algo así de Cristóbal Colón. E veredes que nun dos cuadrantes do escudo hai 5 áncoras. 5 áncoras de barcos. 5 áncoras. Un nobre só ten dereito a poñer unha áncora na súa heráldica, no seu blasón, por cada almirante que houbo na súa familia, vale? E neste caso hai 5. Un era el, o almirante Cristóbal Colón, entonces había que saber en que familia houbera antes 4 almirantes. Almirante non é calquera cousa. A capitán de barco xa é difícil chegar, pero, dende logo, almirante é o título, digamos, nobiliario, entre nobiliario e mariñeiro, máis importante que pode haber nunha flota, nunha armada de un país, non? A día de hoxe e daquela. Por tanto, non houbo tantos almirantes, non? E, dende logo, non houbo tantas estirpes que tivesen 5 almirantes. Entón, Filipot empeza a buscar e encontra que na zona de Pontevedra, en esa época, 4 almirantes antes de Cristóbal Colón, hai unha familia. Que familia é? Os Soutomaior, vale? Os Soutomaior, que é un condado, bueno, saberedes que existe aínda a día de hoxe, o Castelo de Soutomaior, pertence á Diputación de Pontevedra, podedelo visitar, que é precioso, tamén ten varios exemplares de árbores catalogadas como árbores senlleiras de Galicia, ali, pero, dende logo, a historia do edificio é tremenda, non? E veredes que está musealizado e que hai recreacións e que esta historia que eu vos estou contando, pois tamén, en certa medida, se conta ali, non? Non son eu o único que fai estas cousas. Así como tamén existe o Museo de Porto Santo, que vos dicía antes, non? Bueno, pois, era a casa de Soutomaior. E di el, vale, bueno, pois, ben, foi un Soutomaior, de acordo? Falta saber que Soutomaior foi, en concreto. Que Soutomaior foi? E di el, vámonos ver todos, un por un, porque temos documentación de todos eles. E empeza a mirar e dicir, bueno, pues este non puido ser, porque fíxate, morreu, está enterrado en tal sitio, morreu, nada, moito tempo antes, tal. Nada, que tamén morreu en tal sitio, non, que aínda non nacera, tal. Entonces, de repente di, ostra, pero que curioso, non? Porque en concreto, morre cando aparece Cristóbal Colón. Que Cristóbal Colón aparece da nada. Ninguén sabía nada dese home antes de que aparecese na corte dos reis católicos. E, evidentemente, aparecer na corte dos reis non podía aparecer calquera. O sea, un tecedor de lans, un comerciante de lans, estranxeiro, tal cual, non podía aparecer por ali e decir, hola, que tal, veño a negociar cos reis. O sea, que eso é fantasía pura, fantasía pura. Entón, Filipot descubre que hai un Soutomaior que morre e empeza a investigar esa morte. E di, como? Pero como? Este home, Pedro Álvarez de Soutomaior, que morre xusto cando aparece Cristóbal Colón, de repente tamén sae da nada Cristóbal Colón, como é posible que morra que non haxa enterramento? A Pedro Álvarez de Soutomaior non o enterraron. Outro dos seus nomes era Pedro Fernández Llanes. A ver, el realmente naceu como Pedro de Zúñiga en Porto Santo, despois seu pai recoñeceuno como fillo, vale? Porque el naceu como fillo ilexítimo, pero despois o pai recoñeceuno como fillo, por tanto, o pai chamábase Fernán Llanes, el pasa a chamarse Pedro Fernández Llanes, vale? Fernández, fillo de Fernán. Tempo máis adiante, o seu irmán, o seu medio irmán, o conde, que herdara o condado, resulta que chamábase Alvar, Alvar Llanes, sí? De Soutomaior. Alvar non ten descendencia e, para evitar problemas de herencia, sucesorios e demais, Alvar adopta a Pedro, ao seu irmán pequeno. Faino fillo adoptivo. E entón é cando pasa a chamarse Pedro Álvarez de Soutomaior
que xa sería o nome que tivo de por vida ata que pasa esta cousa que vos vou contar. E se convirte en outra persoa con unha identidade inventada. Filipot descubre que todo apunta a que ten que ser Pedro Álvarez de Soutomayor, que todos os galegos e galegas coñecemos como Pedro Madruga. Especialmente aí en Baiona, que hai unha casa que está en ruínas, desgraciadamente, dentro do recinto do Parador, do castelo, vamos, aí en Baiona, que chaman a casa de Pedro Madruga, que eu estiven aí precisamente este verán, estiven, pues, vendo a casa desde arriba, desde a muralla e tal, a que non hai moito que ver, non? É unha pena, o gallá que cando definitivamente os historiadores a nivel mundial acepten esta verdade que é clamorosa, o sea, un segredo a voces completamente clamoroso, pois que aí se poida facer tamén un pequeno museo sobre, que foi Pedro Madruga para Baiona e por que a Pinta regresou a Baiona, que é outro dos elementos clave desta teoría, non? Non foi ningunha casualidade, dende logo. Baiona é protagonista nesta historia, como ben sabedes, seguramente todos vós, pero, eu tamén vou facer fincapé no que a teoría di ao respecto, non? Pois, Filipot di, pois ten que ser Pedro Madruga. Pedro Madruga simula a súa morte por algún motivo e renace, invéntase unha identidade nova que é a de chamarlle Cristóbal Colón. Por qué? Porque Pedro de Zúñiga era Cristóbal Pedro. Cristóbal Pedro. Vale? Son os seus nomes, non? Como ben recreamos aquí en Porto Santo, non? Empeza a investigar xa directamente sobre a figura de Pedro Madruga e a ver se hai algo que encaixe ou precisamente que faga descartar definitivamente que non pode ser, non? Pero todo apunta na mesma dirección. Efectivamente, de Pedro Madruga, que foi o nobre máis poderoso de Galicia da súa época, un dos máis poderosos de toda Castela e de Portugal, de Pedro Madruga non hai tumba. Morre en extrañas circunstancias na casa de un amigo seu, o Duque de Alba, en Alba de Tormes, precisamente, en Salamanca, e ninguén reclama o seu corpo, non se lle dá enterramento, non hai unha tumba, nunca houve unha tumba de Pedro Madruga, pero como vai ser iso? É dicir, que fixeron? Tiraron no río ou que pasou? É imposible que pasase iso, non? E xusto, despois desa morte en extrañísimas circunstancias, aparece un tal Cristóbal Colón que ninguén ten nin idea de onde puido sair. Demasiado sospeitoso, non vos parece? Pero hai moitos máis indicios. Empeza a investigar Filipot e darse conta de que, carai, os mismos aliados, nobres tremendamente poderosos da corte dos reis católicos, como o cardenal Mendoza ou o propio Duque de Alba, os mesmos aliados que tiña Pedro Madruga son os mesmos que ten os grandísimos defensores na corte de Cristóbal Colón. E os mesmos inimigos, empezando por Fonseca, o arzobispo Fonseca de Santiago, o famoso arzobispo Fonseca, sería o segundo, non? Quizás o que máis coñecemos nós é o terceiro, que é o que ten a estatua ali no Colexio de Fonseca, foi o que construiu o Colexio de Fonseca, a estatua esa que hai no claustro, non? Así, pensador ali no claustro de Fonseca en Santiago, ese é Fonseca III, non? É o fillo deste noso, non? Pero mismos aliados, mismos inimigos. Que sospeitoso, non? Tamén, non? O sea, outro dato máis, non? Pero sigue habendo, canto máis tiramos da corda, máis cousas aparecen, aínda que parece mentira, non? Por exemplo, isto descubriuse hai pouco, hai un par de anos nada máis. Non foi Filipot, pero foron outros investigadores. Por exemplo, olvidadevos xa de Pedro Madruga. Imos coa morte de Cristóbal Colón, vale? Morte de Cristóbal Colón. Non me diguedes que a morte de Cristóbal Colón está máis que documentada. O sea, todo o mundo sabe onde morreu Cristóbal Colón, onde foi enterrado, que pasou despois co seu corpo, porque despois leváronno. Cristóbal Colón morre en 1506 en Valladolid. 20 anos despois da morte, suposta morte, de Pedro Madruga, vale? 20 anos despois. El morre, xa, despois da súa cuarta viaxe a América, todo eso, el morre en Valladolid. E entérrano en Valladolid. Entérrano nunha capela funeraria nun convento de San Francisco en Valladolid. Esa capela funeraria sábese que era propiedade da familia de la Cerda. A familia de la Cerda, familiares dos Soutomayor. Pero cuidado, agarradevos que ides caer de lombo, ahora mismo. Quen estaba enterrado en esa capela funeraria? O pai de Pedro Madruga. Na capela funeraria onde enterran a Cristóbal Colón está enterrado o pai de Pedro Madruga. Por qué?
Decídeme por qué. Outra casualidade máis, non? Era de Xénova. Sí, era boa, non? Bueno, en fin, son tantas as probas, tantos os indicios que apuntan en esa dirección que realmente xa empeza a parecer como unha teima, como unha pataleta defender calquera outra teoría, non? Sinceramente, é dicir, a teoría de que tiña que ser un nobre da alta nobreza castelá nacido en torno a Pontevedra, dende logo, son apabullantes, non? Seguir defendendo outra cousa, insisto, aínda que, cuidado, porque aquí tamén quero facer un pequeno inciso, por certo, recordade que entre todos os que comentedes, que vexo que estades facendo un montón de comentarios por aquí, Leticia, Carmen, Laureano, María, Ana Belén, Jacobo, bueno, un montón de xente, bueno, pues se sortearán 5, vale? 5 exemplares de Porto Santo, de acordo? Bueno, pois este pequeno inciso, bueno, aparte de para lembrarvos que os comentarios que fagades entrades no sorteo e todo eso, a ver, o inciso é por outra cousa, vale? Aproveito que tal, pero o inciso é por outra cousa. Mirad, cando eu a primeira vez escoitei falar desto, foi nunha entrevista pola radio que lle fixeron a Filipot, precisamente. Non? Entón, eu pillei a entrevista pola metade e chegoume un pouco, no, é que Cristóbal Colón tiñe que ser galego, non sei que tal cual. E eu dixen, pero que me estás contando? O sea, outro piloto de la nave del misterio apuntándose a teorías surrealistas. Non? O caso é que o pouco que eu escoitei desa entrevista fíxome, bueno, pensar, decir, carai, pero eses indicios realmente estarán aí. E que fixen? Eu non son moito de creerme as cousas porque sí, porque máis din e xa está, non? Que é o que fixemos todos, cuidado, o que fixemos todos cando nos dixeron Cristóbal Colón era de Xénova, creímolo e punto, Si ou non, é certo, non? Eu fíxeno e vos tamén. Bueno, pois, cando eu escoito esa tese de que Cristóbal Colón debía ser de Pontevedra e un nobre castelán e galego e tal, dixen, vamos a ver que hai por aquí. Entón, fun a ler. E hoxe en día temos todo na palma da man. É dicir, ti tes un smartphone con conexión a internet e realmente, pues, bueno, tes toda a información na palma da man. Eu empecé a investigar e empecé a ver cada vez que isto era apabullante. O sea, miraras para onde miraras e que era como, xa vos digo, non? É como o silencio a gritos, realmente, non? E dixen, bueno, carai, entón botei un tempo investigando, botei un tempo lendo cousas, analizando tamén outras teorías, que xa unha teoría catalana, que xa unha teoría mallorquina, que si non sei que. Bueno, que realmente non teñen nada. O sea, teñen dous indicios collidos con alfileres. De verdade, sinceramente, e isto non é porque eu sexa galego, nin por nada. O sea, realmente, se eu fose galego e eu vise que esta teoría era realmente a que non ten nada, sería o primeiro en dicilo, en dicir, a ver, hai que ser serios tamén, non? Pero bueno, vos me diredes, eu estou vos aportando probas, insisto, ningunha delas a descubrín eu, vale? Todas a descubriron estes grandes investigadores. Outra, por exemplo, mirade, vou vos ensinar dous escudos, heráldica, vale? Tedes que este de aquí é o escudo de Puerto Rico, o escudo máis antigo que hai en toda América, vale? Vedes que hai un año, un libro que colgan uns doblóns dese libro, unha árbore, unha bandeira, e aquí temos año, bandeira, árbore, libro, doblóns. Bueno, pois escudo de Porto Rico, escudo do Concello de Poio, vale? Do Concello de Poio. É certo que o escudo do Concello de Poio é actual, é do século XX, pero tamén é certo que se deseñou utilizando unha documentación descoberta no mosteiro de San Salvador, precisamente, que data desa época, non? Desa época do século XV-XVI, vale? É dicir, que o escudo o máis antigo da América, das terras descubertas, non? Descubertas para nós. Ali xa vivía xente, por tanto, xa estaban descubertas, non? Pero descubertas para nós. Que o escudo máis antigo sexa casi igual que o escudo do Concello de Poio, pois, que? Outra casualidade máis, non? Bueno, pues, seguimos con casualidades, non? Vouvos seguir este para min é o gran descubrimento de Filipot, vale? Para min, e dende logo me parece que xa é imposible de rebatir con isto, é imposible de rebatir xa a verdade que aquí se agocha. Vamos a ver, se nos focaliza, aí o temos, vale, moi ben. Mirade, esta é a firma de Cristóbal Colón, vale? Firma de Cristóbal Colón. XPO Fer Ens, vale? XS, MAS, IS,
durante séculos, durante 500 anos, ninguén soubo que significaba isto. Houbo teorías de varios tipos, que si é el que porta a Cristo, bueno, unha serie de cousas. Quen firma con el que porta a Cristo? Ninguén. Como firmamos todos? Co noso nome. Nome, apelidos, así é como firmamos todos. E aquí o que temos é a mesma asinatura, pero descifrada por Alfonso Filipot, vale? Descifrada, é dicir, Cristóbal Colón non quiso firmar co seu nome explícitamente, encriptouno, digamos, e Filipot descifrou e que significa. X, Cristóbal, escribíase así nesa época. Cristóbal. Pedro, P-O, con unha raya en riba, porque é un apócope, é Pedro. Fer, de Fernández, que vos decía antes. Ens, Llanes e Anes, de Cristóbal Pedro Fernández Llanes, que era o seu nome. Que temos arriba? A casa de Soutomaior. As eses, vedes que teñen un puntiño a cada lado para resaltar que é alta nobreza. Ser un Soutomaior non era calquera cousa, compañeiros. Ser un Soutomaior era estar no máis arriba. Os seus bisavós eran os Suárez, o que sería Juárez a día de hoxe, Suárez de Soutomaior. Os avós de Pedro Madruga son Méndez Álvarez de Soutomaior e o seu pai era Llanes de Soutomaior. Veredes que este Llanes estaría escrito con Y, seguramente como escribía o seu pai, e o Llanes de Pedro está escrito Eanes, que seguramente sería como escribía él. Ante unha proba demoledora como é desencriptar a asinatura do almirante Cristóbal Colón, penso que pouco máis hai que decir. Aínda así, temos que seguir defendendo esta verdade, porque nós, os galegos, sempre nos deixamos asoballar moito. Sempre deixamos que nos roubaran, que outros se gabaran do moito que teñen, do moito que fan, e do moito que son, e nós sempre parece que nos queremos deixar pisar. Penso que eu o que fago con Porto Santo, con estas charlas, incluso coa miña segunda novela, El custodio de los libros, que tamén ten parte importante en esta historia, porque tamén aparece Pedro, tamén aparece a Arribada, a Baiona, fundamentalmente, pois intento paliar un pouquiño esta injustiza histórica que estamos sufrindo, que se nos roube o segundo persoeiro máis coñecido da historia da humanidade despois de Jesucristo é Cristóbal Colón. Hai estudios que din eso. Pois se era galego, era galego. O sea, non hai por que aceptar que fose de outro sitio se era de aquí. De acordo? Ahora vou vos contar simplemente, antes de meterme en básicamente no que sería a historia de Baiona e da Pinta e por que chega a Baiona e como chega, e ese capítulo que nos recreamos nesta novela El custodio de los libros, insisto, na miña segunda novela, El custodio de los libros, que saiu a principios deste mes, gañadora do certame internacional de novela histórica Cidade de Úbeda, que está tendo unha acollida fantástica de público e de crítica, a verdade, non? Vou vos contar, antes de pasar a iso, por qué. É dicir, a gran pregunta, pero por qué quere aparentar a súa morte? Pedro Madruga quere aparentar a súa morte e convertirse en unha identidade inventada. Por qué? Mirade, ao largo da historia houbo personaxes que se sabe que simularon a súa propia morte. Cando viron que xa non tiñan saída, que o único que podían facer para intentar sair dese rueiro cortado no que se convertera a súa existencia era simular a propia morte, facer borrón, conta nova e reinventarse en outro sitio, con outra xente, vale? Isto pasou ao largo da historia, non é a primeira vez, nin será a última seguramente, por moito que a día de hoxe hai fotografías, pegadas digitais, probas de ADN, documento nacional de identidade, o que queiras, sí? Síguese facendo. E se queredes investigar, poñedes en Google Amado Carrillo Fuentes, vale? Que é un narco mexicano, coñecido como el Señor de los Cielos, e veredes que a finais dos 90, a finais do século XX, el fixo isto, vale? E tantos outros que non se saberá, seguramente, non? Amado Carrillo Fuentes. Bueno, pois imaginavos no século XV, moito máis fácil, non? Pero por qué? A pregunta é por qué? Bueno, Pedro Madruga toma partido polo bando perdedor na Guerra de Sucesión Castelá. Na guerra que enfronta a Isabel, que pasou a historia como a católica,
cando debera pasar a historia como a usurpadora, realmente, porque non lle correspondía ao trono para nada, ela era irmá do rei, vale? Pero había unha filla do rei, non? Juana de Trastámara, Juana de Castilla, a raíña Juana, que pasou a historia como a Beltranexa, inxustamente. Ninguén podería, nin puido, demostrar na súa época, nin a día de hoxe, que non fose filla do rei, que fose filla de Beltrán de la Cueva, este noble de Úbeda tamén, precisamente. Ninguén podería demostrar iso, ninguén o demostrou. Polo tanto, era a lexítima raíña. Mentre que alguén non o demostrase, se seu pai e súa nai dicían que era filla deles, pois xa está. É a filla do rei, por tanto, é a futura raíña. Bueno, hai unha guerra entre Isabel, a tía, e a sobrinha, Juana, a morte do rei Enrique, o pai de Juana, o irmán, medio irmán de Isabel. E esa guerra, como xa sabemos, gañana Isabel e Fernando. Aragón, con a metade de Castela, contra a pobre Juana, que tiña 12 aniños daquela, e o seu tío, o rei de Portugal, Afonso, o irmán de súa nai. Bueno, pois gañan a guerra, pero Pedro tomou partido por Portugal. Tomou partido polo seu amigo Afonso e realmente, bueno, pois pola nena, non? Por Juana, miña pobre. Perden a guerra e el é un inimigo poderosísimo, pero está derrotado. Sigue tendo moitísimo poder, sobre todo un poder político baseado en influencias, favores, adhesións inquebrantables que el suscitaba na xente máis poderosa. El era como un imán realmente, ¿no? Debía ser unha persoa tremendamente magnética. Entonces, el era un inimigo temible, seguía sendo un inimigo temible para os reis católicos, ¿no? Pero realmente a súa vida, a grandeza de antes, non a iba a poder recuperar nunca, non? É dicir, o seu señorío estaba xa en mans do seu fillo porque os reis católicos con Fonseca urdiron un plan, entonces quitaronlle o seu castelo, o seu fillo traicionouno, bueno, en fin. Todo isto é o que pasou, non? El vese nun camiño sin saída, pero ten unha saída, porque ele era un gran navegante, posiblemente o mellor navegante da súa época, como se comprobou finalmente, non? O seu pai tiña unha flota inmensa, Fernán Llanes tiña unha flota inmensa, era o navieiro máis poderoso de Castela, posiblemente na súa época, e Pedro seguramente estaría navegando durante pues, gran parte da súa vida, seguramente, non? Bueno, en fin, con todo estas circunstancias, el sabe que máis alá do océano teñen que estar as illas das especias que vos falaba ao principio, esas illas Molucas, el sabe que teñen que estar alá e que se consigue, que rodear África é un atraso, é un erro. É certo que el fallou nas dimensións do planeta, sí? Pero el sabía que por aí había que chegar. En algún momento se chegaba, como chegou a expedición Magallanes Elcano 30 anos despois. Sí chegaron, vale? Ben, entón, bueno, vexo que aquí temos a alguén que está comentando, que está, bueno, negando todo. Bueno, a mí parece moi ben, isto non hai por que estar de acordo, nin hai por que creer os argumentos, nin nada deso, pero bueno, que o dito, me parece fantástico que participe esta persoa, gracias por estar aí, dende logo, bueno, eu as afirmacións que ele está poñendo aí, pois eu sei que non son así, pero bueno, se el quere creer que son así, pues a min pareceme totalmente respetable e insisto, e me encantaría poder debatilo cara a cara algún día, non? Vale, bueno, total. El vese, Pedro Madruga vese en un roeiro sin saída e ve que hai esa posibilidade de non só recuperar o esplendor perdido, sino moito máis alá, non? Que é chegar a un trato cos vencedores da guerra, decirlle, mira, eu propóñovos pasar por morto, vale? Eu paso por morto, co cal todos os meus aliados, toda esa forza subversiva que está aí soterrada, desactívase, vale? Deixades de ter ese problema, pero en contra, a min tedesme que nomear almirante, tedes que avalar esta expedición, financiala en parte, só en parte, vale? Foi financiada, pues, por prestamistas, un prestamista sefardí, sobre todo. Bueno, tedes que avalar esta expedición e se eu descubro esas terras que ser o virrei. Vale? Esas condicións un comerciante de Velas de Xénova non podería negocialas cos reis católicos en ningún momento. Vale? Polo tanto, tiña que ser un personaxe de alta nobreza, el era o poderosísimo, tiña que ser alguén que lle ofrecese algo a cambio aos reis que non fosen rexeitar. E el tiña o. Simular a súa propia morte, decir, venga, non hai máis, non? Bueno, en calquera caso,
isto é unha teoría, non? É dicir, que quen lle propuxo o trato a quen posiblemente non cheguemos a saber nunca. É un trato extremadamente secreto, de aí que o propio Cristóbal Colón, e isto é unha verdade aceptada por todas as teorías sin excepción, se empeñase encarecidamente en ocultar as súas orixes, vale? E así o fixo. Tanto que aínda a día de hoxe pois, se suscitan controversias, non? Aínda que, bueno, eu penso que as probas que vos fun aportando son suficientemente demoledoras, non? Pero, bueno, bueno, pois iso foi o que pasou. Entonces, en algún momento, simula a súa propia morte, aparece ese alter ego, Cristóbal Colón, que sí, que está documentado, Constanza de Zúñiga e Colón vivía en Porto Santo, en Pollo, aí naceu o neno, Pedro, vale? Ese neno Pedro, que acabou sendo Pedro Madruga, eso todo sí que está documentado, vale? Se despois pasou a ser Cristóbal Colón ou non, obviamente, pues, bueno, pues, eu teño claro, pero se hai alguén que se empeña en que non, pues, bueno, pues, el é totalmente libre de facelo, non? Non hai ningún problema. Bueno, estas son as teses, digamos, principais, non? As teses principais. E, xa por rematar, antes de que fagamos a charla entre todas as persoas que fixestes un comentario aquí, que fostes tan amables de seguirme e que fixestes comentarios aquí no muro da canle de YouTube, en directo, no streaming, pois sortearemos os 5 exemplares de Porto Santo que eu espero que vos gusten e que disfrutedes moito. A verdade é que xa vos digo, vai pola terceira edición en galego e estamos encantados, non? Estamos, bueno, pues, moi contentos, non? É un libro que ten e que pensamos que ten moita vida por diante, non? Tamén. Bueno, pois, simplemente, ata aquí chegamos, solamente vos vou dicir que para min a figura de Cristóbal Colón realmente, pois, bueno, unha figura trascendental para a historia da humanidade, que está sendo bastante denostada últimamente. Vale, vale, moi ben. Vexo que me presentan aquí unha pregunta que nos fixeron por aquí e ahora mismo a contestarei, vale? Que é a pregunta de por que non está aceptada aínda esta teoría. Ahora vos darei a miña opinión ao respecto, non? Simplemente, Cristóbal Colón, a figura de Cristóbal Colón, fose galego ou fose chino, da igual, é unha figura que está sendo moi denostada últimamente, que tiran estatuas abaixo, todo iso. Bueno, vamos a ver. O imperialismo, dende logo, a día de hoxe penso que xa sabemos todos que o imperialismo trae cousas malas para todos, non? Para o mundo en xeral, o imperialismo non é cousa boa, o colonialismo, pois, bueno, dende logo tampouco, non? Foi o principio, non? Deso que despois derivou en imperialismo. Ahora, decir que todos eses males derivados do colonialismo, do imperialismo, son, digamos, culpa de Colón, me parece totalmente desproporcionado. Primeiro, fixadevos, por exemplo, o Imperio Inca, que contaba con 12 millóns de habitantes cando chegan os españois, Pizarro, non? En ese momento, 12 millóns e acaban sendo 1,5 millón. Pero os españois realmente non mataron apenas e insisto, e non vexo ben o que fixeron os españois de ir ali a ocupar a terra de outras persoas, nin moitísimo menos, cuidado, non estou defendendo iso. Estou dicindo que non, foi unha conquista sin apenas batallas, sin apenas guerras con mortos. Realmente todos eses millóns de mortos foron polos virus, non? Pola varíola, fundamentalmente, non? Pero independentemente, é dicir, en que houvese guerras, tanto que Colón non estivo en ninguna delas, realmente, vale? El foi un auténtico visionario que descubriu a maneira de descubrir a ruta que permitiu unir dous mundos, vale? El descubriu unha ruta, a forma de chegar a outras terras ás que nunca chegara ninguén e ás que se pensaba que non se podía chegar por ese camiño. Cando chega, encontra persoas, encontra, bueno, pues, especies, animais, e hai un florecemento inmenso a nivel mundial do comercio, da tecnoloxía, dos medios de navegación, de todo. Van animais para lá, veñen animais da lá para aquí, plantas, acábase coa fame, bueno, acábase, o sea, contribúese enormemente a erradicar a fame en Europa, contribúese moitísimo a incrementar a calidade de vida das persoas que vivían tamén alá. É dicir, todo eso pasou e houve consecuencias terribles negativas, derivadas de unha ambición desmedida e de considerar que o máis forte pode invadir a outro e tal. Bueno, pero considerar culpable a Colón de todo iso, insisto, sexa galego ou non sexa galego. Vale. Por que esa pregunta tan interesante que me facían por aquí, por
comentarios, por que os historiadores non dan por feita e tal. Bueno, vou vos dicir unha cousa. Cada vez, Laureano facía esta pregunta. Mira, cada vez, dende logo, hai moita máis xente, moitos máis investigadores que se suman a esta tese, porque os indicios empezan a ser, como decía eu antes, demasiado demoledores como para seguir negando unha evidencia. Vale, demasiado, de acordo? Son moitas, é que non é un investigador, nin dous, nin catro, non? Que se pasou pola cabeza, non? Son moitos investigadores, vale? Tamén hai os que tiran en contra, pero normalmente tiran a pedra e esconden a man, non? Bueno, en fin, non aportan, non? Proba ninguna. Pero bueno, por qué? Mirade, temos unha tendencia, en xeral, todos, eu primeiro e todos, a aceptar como certa unha verdade que nos deron sin aportarnos probas, é dicir, a quen de vos lle deron algunha proba de que Cristóbal Colón nacera en Xénova? A quen lle dixeron, mira, esta é a casa, vale, aquí está, documentado, tal, a ninguén, non nos la deron a ninguén realmente, non? E aínda que quixeran, seguramente non poderían, porque seguramente non existen. En Xénova hai 18 lugares que se disputan ser a cuna de Cristóbal Colón, se hai 18, seguramente sexa que non hai ningún, de acordo? Bueno, esa é o primeiro, esa tendencia a aceptar como certo a cegas, ese axioma, ese dogma que nos dan como aceptado. Segundo, para desmontar unha verdade aceptada no ideario colectivo, comúnmente, requírese unha contundencia a nivel historiográfico, a nivel de probas, de investigacións, de artigos publicados en publicacións prestixiosas, tal, moito maior que a que se require para instaurar esa primeira verdade que ninguén puxo en tela de xuizo, non, no seu momento. Pero insisto, que faría falta? Pois agora mesmo está en marcha unha análise de ADN que posiblemente poida esclarecer parte disto. Parece ser, que xa se fixo algún análise de ADN cotexando con esa teoría catalana que había tal cual, e parece ser que non se publicaron os resultados porque non saiu como eles querían. Parece ser. Eu disto, simplemente, hai quen opina isto, fundamentado ou non, eu simplemente escoitei iso, non podo dar fe de que isto sexa certo. Por outra banda, temos que o ADN, pois, posiblemente xa se podría ter feito, non? Con anterioridade. Bueno, Ángel Carracedo, ainda lín o seu artigo, a súa entrevista fai pouco, Ángel Carracedo dixo que con esas mostras que hai na Catedral de Sevilla, difícil, moi difícil, facer, sacar unhas conclusións realmente significativas, non? E válidas a nivel científico, pero se en algún momento chega o análise de ADN, pois haberá quen lle faga máis caso ao análise de ADN que a 50 indicios apabullantes, non? Que temos entre mans, non? Bueno, moitísimas gracias, Laureano, pola túa pregunta, vale? Espero que quedase contestada, vale? E nada máis, solamente quero contar, por último, este episodio da chegada a Baiona, xa que estamos en Baiona, a Baiona da Pinta, non? A Pinta non chega a Baiona por casualidade. A niña vai, sabedes que só volven a Pinta de Niña, a Santa María naufraga ali, e quedan 39 homes para ir a buscalos no seguinte viaxe. O que pasa é que cando chegan ali, os 39 homes foran asasinados polos indígenas, non? E foi o punto de partida desa expedición, eso e algunha epidemia e, bueno, que fixo que fracasara esa segunda expedición de Colón, non? E foi o principio do fin de Colón, realmente, non? Bueno, veñen de volta a Niña e a Santa María. E dice, en todas partes no mundo, que ao regreso de Colón foi a Lisboa e que, por tanto, Lisboa foi o primeiro sitio onde, moitas gracias, Leticia, moitas gracias, alégrome moito de que che gustara. A mí encantame Baiona, mágoa non poder estar aí e poder vernos cara a cara. Cristóbal Colón, efectivamente, vai na Niña directo a Lisboa, pero chega 3 días máis tarde que a Pinta a Baiona, vale? 3 días máis tarde. A Pinta chega a Baiona o 1 de marzo, se sabedes, a festa da Arribada, o 1 de marzo, en 1493, e a Niña chega a Lisboa o día 4 de marzo, vale? Por tanto, o primeiro lugar do mundo onde se tivo noticia do éxito da expedición, vale? O primeiro lugar do mundo é Baiona. E se consideramos que ao final da Idade Media, consideramos que o marca o descubrimento de América, Baiona é o lugar do mundo enteiro onde acaba a Idade Media. Se consideramos que é a caída de Constantinopla, entón é Estambul. Vale, de acordo, sin problema, 1453. Pero moitos historiadores consideran que o final da Idade Media o marca
o descubrimento de América. Por tanto, a Idade Media, para o mundo enteiro, acabou en Baiona. E a Baiona chega a Pinta, a casa de Paio Veloso, bueno, obviamente, non embarca, o sea, desembarcan en unha chalupa, non? O barco non podía achegarse a terra, non? Sobre Pinta que viña bastante, imaginabas, despois desa viaxe, non? Bastante estropeadiña, non? Co seu capitán, Martín Alonso Pinzón, moribundo, realmente morrería un mes despois de sífile, que colleu ali pois, por ter relacións sexuais coas indígenas, non? Bueno, total, que esa arribada a Baiona tivo que ser absolutamente un espectáculo. Viñan animais exóticos, loros vermellos, que se sabe que andiveron por Baiona en ese momento, na casa de Paio Veloso e eso, traían incluso persoas. Na Pinta viñan indígenas. Por eso quedaron alá 39 mariñeiros. Dos 3 barcos podían seguramente apretarse e caber nas dúas caravelas, non? Xa que a nao Santa María, la gallega, construída en Pontevedra, por certo, propiedade de Juan de la Cosa, Xoán o da Coxa, seguramente, non? Porque Juan de la Cosa non existe como apelido, non? Era pontevedrés, ou polo menos está documentado que viviu en Pontevedra nunha época, non? Bueno, pois podían vir todos, non? Pero había que traer a estes indígenas, por tanto, pois quedaron 39 homes alá, en ese fuerte na vida. Bueno, sin máis, a arribada a Baiona, epicentro da nosa historia seguramente e un dos lugares máis importantes do mundo se temos en conta esta circunstancia, non? Que o final da Idade Media pode estar marcado perfectamente e está marcado perfectamente para gran parte dos historiadores co descubrimento da América. Eso pasou en Baiona. Por eso para nós é tan especial estar hoxe con vos, coa xente de Baiona, estamos encantadísimos. Moitísimas gracias a todo o mundo por estar aí. E nada, sin máis, imos levar a cabo vexo que hai algunha pregunta máis, bueno, sinto si estivéramos cara a cara, dende logo, pero xa pasamos de unha hora de emisión e temos que ir pechando. Simplemente imos facer o sorteo para a ver a quen lle tocaron os 5 libros e despois os libros farámbolos chegar, se non me equivoco, dende o Concello de Baiona. Vale, dicir que xa, ou non sei se se poñen desde o Concello de Baiona en contacto con vos, se non, poñedes vos en contacto co Concello de Baiona, eles terán o vosso nome, que lle pasamos nós, e xa vos farán a entrega da maneira que eles digan dese libro a quen lles toque. Bueno, acabamos de facer o sorteo entre as persoas todas que fixeron aquí o comentario na nosa canle de Facebook. Vale, ben, temos 5 persoas que son, primeira, María Mosquera Gómez. Alá che vai un exemplar de Porto Santo, vale? Aí che vai, vale? Encantados estamos. Marta González Pérez. Parabéns, Marta, tamén a ti. Patricia Gómez Neira, tamén, e moitas gracias por estar aí, Patricia, tamén che vai un exemplar de Porto Santo. Carmen Ferreirós, tamén, vale? E por último, Leticia Martínez, que me alegro moito, porque foi a que me estivo pois eso, dicindo que lle gustou moito e tal. Leticia, por tanto, para ti tamén hai un Porto Santo, vale? E a todos os demás que estivestes, pois moitísimas gracias por estar, por escoitar, por estar atentos a esta páxina, creo que da nosa cultura galega, que é nosa, que nos la quitaron, vale? E que estamos tratando de recuperala, vale? Nada, moitísimas gracias a todo o mundo, gracias por intervir. Si alguén pois, estivo aí e non interviu, pois moitísimas gracias tamén. E a todos os que vexan esta charla, pois que sei que despois haberá visualizacións, non? Xa en diferido, non en vivo, pois tamén moitísimas gracias por estar aí, espero que vos gustase e, bueno, pois nada. Dende logo, sí, é unha pena non poder debatir en directo, por suposto, sempre é un placer, non? Vernos as caras, vale? Nada, imos pechar a emisión, insisto, vai 1 hora e 4 minutos, xa me pasei 4 minutos da hora. Moitísimas gracias por estar aí. Mágoa, tremenda mágoa, non poder estar en Baiona, unha terra que me encanta, que me apasiona, xa vos digo, estas vacacións aí estive unha semana feliz. Bueno, pues espero que podamos vernos pronto, que este virus nos dé unha tregua por fin e que si non é antes, que sexa no ano 2021 que podamos vernos por aí, vale? Seguramente pasarei a presentar esta novela porque, como vos digo, El custodio de los libros, como vos digo, o momento culminante da novela transcorre aí, en Baiona, vale? E gañou o premio o Certame Internacional de Novela Histórica Cidade de Úbeda.
vale. Unha aperta para Bayona, un bico moi forte, moitísimas gracias para todo o mundo que estivestes aí, vale? Pechamos conexión desde a Coruña. A próxima vez verémonos aí en Bayona. Unha aperta.